Bueno, hola, benvidos e benvidas a outro programa máis da Sósere. Hoxe é o capítulo 50. E máis hoxe temos un programa especial porque son 50 horas aquí con vosco durante 10 anos estudando a actualidade. E que mellor para facer un capítulo especial que traer unha nova persona. Facía moitos anos que non facíamos unha entrevista. Sí, para nada estamos compensando porque ao millor levamos meses sin facer o programa. Circunstancias persoais, facémoslo polo amor ao arte. Non se pudo. Pero hoxe vemos con extra. Hoxe vemos con extra porque, efectivamente, facía moitos anos. Cando foi o último ano que fixemos unha entrevista? Eu creo que ao mellor desde 2018 non facemos unha entrevista. Pois, efectivamente, dende 2018 hasta o 2026 que non facíamos unha entrevista, pero hoxe facemos unha entrevista, ademais unha entrevista moi especial, porque a entrevistada é Maitane, que é unha rapaza outense de incorporación non tan recente, é filla adoptiva total do Concello de Outes, que abreu unha librería social e ademais é un proxecto moi interesante e seguro que vos vai gustar moito esta entrevista. Para xente que ve o vídeo podcast, pois ídelo ter nunha parte na conta, e a xente que o escoite pois estará ao final da sección de todos os días das noticias. Entón, sin máis, esperamos que vos guste e imos coa actualidade rabiosa do Asóusere. Silvia? Bueno, a primeira noticia vamos... Bueno, dou moito esta noticia. Entón, a noticia é que Elena Candia presentará unha moción de censura do PP contra o goberno de Lugo. E o que imos facer vai ser lervos uns titulares, porque os titulares contan solas a noticia, ademais, fóronse pasando cronolóxicamente. Así que, Anxo, si queres ler o seguinte titular que temos nesta, bueno, nesta trama. A ver, esta é unha noticia interesante que para nada nos sona de outros sitios, é dicir, o Partido Popular di que outros partidos, non sei que, o Partido Popular leva ganadas xa, non sei se 9 ou 10 alcaldías, agora falo de memoria, pero leva ben xa ganadas unhas cuantas alcaldías a golpe de tránsfuga no que vai de mandato e agora, claro, acaba de capitalizar, efectivamente, conseguindo unha capital de provincia como é Lugo, simplemente, pois, nada, comprando unha tránsfuga que entrou, por certo, unha concelleira que entrou despois de que morreran 3 personas. Sí, ese titular tamén se li fai 3 concelleiros do PSOE morreron. Esta non era concelleira, foi concelleira porque correu a lista, e esta é a que propicia esta moción de censura para darlle a alcaldía, que xa ten, a nova alcaldesa de Lugo, a alcaldesa do PP, que, por certo, a primeira medida que fixo foi retirar a bandeira de Palestina. Dicían que iban a polas cousas importantes. Bueno, esta é a miña opinión, evidentemente, pero dende logo moi importante retirar unha bandeira de Palestina para que sexa a primeira acción ao entrar nunha alcaldía. Bueno, pois tamén deixa ver cal é o perfil humano desta xente, non? Pero, bueno, en calquera caso, índonos á cobertura mediática, que dende logo foi moi interesante, porque... Sí, sin dúbida, esta cobertura xa vos estabas a casa, só lendo os titulares, é que non vos fai falta ningún tipo de comentario. Non, o sea, nós imos a ler de maneira moi imparcial. Tan imparcial como se relataron como as noticias. Estas noticias, como se lle deu cobertura a este suceso. Exactamente co mismo grado de imparcialidade. Efectivamente, claro. Ademais, como isto é unha cidade de 100.000 habitantes, pois tivo un impacto mediático moi grande. E houve unha cobertura moi continua durante todos os días dende que se presentou, bueno, dende que se foi xestando xa esta moción de censura hasta que se celebrou. Houve, sen dúbida, un debate democrático nos medios de comunicación, sobre todo donde se escoitaron todas as voces. Todas as voces foron escoitadas. Bueno, vamos co primeiro grupo de titulares, que este en concreto son 3 noticias que veñen casi non pack da Voz de Galicia. Isto foi os primeiros días despois de presentar, non? O primeiro é: el PP formaliza la moción de censura en Lugo que pone fin a 27 años de gobierno del PSOE. 27 anos, menos mal. Nin máis nin menos. Non era pouca cousa, 27 anos do PSOE. Regosa zanja la polémica de la plaza que publicou la Xunta que non me vou presentar. Cambio de goberno a favor ou en contra. Cal é a seguinte subtitular desto? O subtitular é María Reigosa, una técnica de amplio currículo que no encajó en el PSOE de Lugo. Vaya por Dios, que pena que non encaixou na lista do partido polo que foi nas eleccións e polo que é concelleira, non? Que pena que tivera que ser concelleira para darse de conta que non encaixaba no PSOE, non? Pero, bueno, polo menos esta tránsfuga que lle dá a alcaldía do PP, pois ten un amplio currículum e vai estar en boas mans o concello, non é unha cousa así, non? De feito, casi se diría que o titular establece que non encaixou no PSOE de Lugo, incluso poderíamos entender
como unha cualificación máis. Claro, porque os do PSOE de Lugo O sea, están supoñemos... poñendo como un aspecto positivo en referencia a esta persona, sabes? Claro, importante, non? O seguinte sería que Galiza leva 13 mocións de censura en 3 anos nas que, ollo, cuidado, importante, participaron todos os partidos Todos os políticos. partidos participaron. Uns sendo os que salían e outros sendo os que entraban, Anxo, pero todos participaron. Efectivamente. Eso sí, todos son iguales. Recordemos esto, porque todas as mocións de censura se presentan polo mesmo motivo, claro, en concreto os do PP para ganar alcaldías. No, todos son para sacar as bandeiras de Palestina. Correcto, E entre polo tanto outras. son realmente polo mismo motivo. Pero sí, no, recordemos que todos os partidos políticos Están involucrados. dunha maneira ou doutra Claro. están involucrados. En fin. Perdón, unha formiga política afeita as batallas difíciles. A líder do Partido Popular de Lugo pasou por todos os estadios da política. Bueno, eu non sei, é que eu non sei como valorar isto. Pois- Que tipo de aspecto positivo é que pasou por todos os estadios da política? Referse que estuvo na oposición e agora está no goberno? Ou que foi militante e agora ten un puesto? Porque eso todos os políticos pasaron por todos A os ver, estadios. eu creo que é unha bonita maneira de poñer de forma épica pois a trayectoria política dunha persona que se fixo famosa, bueno, aparte de porque empezou sendo alcaldesa de Mondoñedo, pero despois deixouno e conseguiu ser presidenta da Deputación de Lugo durante 3 meses porque comprou unha tránsfuga tamén, xa ten experiencia con isto, e aos 3 meses pois como que se reorganizou a situación, pero que antes deso, segundo informaron varios medios, ela foi unha informante anónima para promulgar esa denuncia que tería apartado a Besteiro durante casi 10 anos da actividade política en activo, que casi acaba ca carreira política desta persona do PSOE, non? Ten unha trayectoria política, dende logo, O sea, difícil. ides ver que ao largo destas noticias cóstalles moito atopar cousas positivas que dicir esta persona no sentido de que os aspectos positivos que se presentan pódelo dicir a alguén que che cae mal. Se a ti de alguén que che cae mal podes dicir o meu compañeiro de traballo que pasou por todos os estadios deste traballo. O sea, non é unha cousa inherentemente positiva. Total. Aí o vou a deixar. Bueno, siguiente titular flash é este Bueno. da TVG, que é espectacular. Este titular é un titular estrella, Anxo, queres que o lea eu? É que ten, ademais... Leo ti. Despois un apartado que é que, claro, os veciños de Lugo reclaman, os veciños de Lugo entendemos que son todos, reclaman que se libere a cidade, hai que liberar Lugo do abandono. É que liberar é un verbo que xa no propia facultade de periodismo che explican, estes verbos son neutros. Liberar do abandono, claro, ti non o ves como unha frase super neutra? Eu vexo totalmente imparcial, porque calquera persona que coñece a realidade saberá que Lugo estaba baixo un xugo do abandono terrible. E incluso, aínda que eso fora real, quen usa... A ti algunha vez escoitastes a frase liberar do abandono? Ou rematar, ao millor, solucionar, ao millor, pero liberar... Eu, nun medio xornalístico imparcial, como é a Televisión de Galicia, todo o mundo coñece a imparcialidade moi imparcial da Televisión de Galicia, pois é algo que escoito continuamente, porque claro, Claro, bueno, en é Galicia... Foi un mal exemplo que Cuidado, sí, cuidado. hai que liberarnos de moitas Despois, cosas. se fóramos ao contido da noticia, pois aínda tería bastante máis valor, porque casualmente eses veciños é só un veciño que é o presidente dunha plataforma cuns vínculos un pouco curiosos co Partido Popular. Pero, bueno, eso supoño que sería a parte menos importante da cuestión xornalística neste sentido. Vamos ao seguinte titular, Silvia. O seguinte titular, que tampouco ten perda, de La Voz de Galicia, é quen é Elena Candia? Natural de O Carme e militante do PP dende os 23 anos. Revitalizou o partido en Lugo e quedouse a só 700 votos da alcaldía nos últimos comicios. Non considera, Anxo, que a palabra solo e se quedouse a solo é un gran exemplo de imparcialidade e de ética profesional periodística neste titular? Eu creo que poucas noticias máis imparciales van ter. Porque, efectivamente, Elena Candia casi que ganou as eleccións. E como casi que ganou, pois casi que vai ter a alcaldía durante un ano, por lo menos. 700 votos é un trámite. Por que No, non lle nada. demos xa a alcaldía no seu momento? Si 700 só quedou personas. 700 votos. Que son 700 personas? É un trámite, home. Eso non é nada, hombre. Eso... Pois eso, Está- un día calquera convences a unha do PSOE para que faga alcaldesa a unha do PP, xa está, non pasa Están a nada. un paso de decir que... Arreglas, o que non se pode arreglar nas eleccións, arréglalo despois. Despois, a ver, e é Que, verdad.
Está feito todo, home. que- Está todo preparado, está todo ben pensado para que estas cousas Eu, podan arreglar. eu creo que o próximo paso é pedir, bueno, agora que xa ganou a alcaldía, pero esta noticia, na seguinte noticia debería ser que hai que facer un reconto en Lugo para encontrar 700 votos, o sea... No, total. E ademais, ollo, hai que dar un perfil a esta nova alcaldesa, porque claro, non é unha alcaldesa calquera, ollo, cuidado. No, É alguén que militante... revitalizou o partido en Lugo. De que maneira? Bueno, No. eso xa o Mira, deixamos para outro capítulo. revitalizou no por estar na alcaldía. Correcto. A precio de que... A maneira... Aí, esa palabra non me disgusta. Siguiente titular. O seguinte titular do Progreso é Así es Elena Gandia, unha política que aprovechó sus oportunidades. Porque, amigos, como ben sabedes, quen non aproveitaría todas e cada unha das oportunidades que se che presentan na vida? E máis, non só as que se che presentan, sino tamén as que buscas. As que ti forza a oportunidade que se che presenta, sí. Totalmente. Eu só te dicir que isto, titular, a min sígueme moitísimo na línea que dicía antes de cousas que dirías positivas de alguén que che cae mal. Ti alguén que che cae mal, dirías sin ningún problema. Que che parece esta persona? Unha persona que aproveitou as súas oportunidades. Totalmente. Claro. Para qué? Con que objetivo? Non o sabemos. A Pero ver, aproveitou bueno, as súas oportunidades. é que así é, en el amor e en la guerra todo vale, Anxo. Efectivamente, hai que ser máis maquiavélicos de vez en cando, non? É que iso de ter ética, de ter moral, de ter principios, de ter metas... A culpa é dos outros de non comprar algún tránsfugo do PP. Aí che vou Claro, dicir. que van É así que de probablemente santos. sea o próximo titular de la voz de Efectivamente, siguiente titular, Silvia. Elena Candia. Bueno, esto tamén. Una gestora cercana y empática para devolver al PP la alcaldía de Lugo tras 27 años de socialismo. Bueno, é que isto, é que non ten, o sea, aquí non hai comentario posible. O sea, a ver, quen define a unha gestora como cercana e empática? E abro o debate. É iso acaso bo dunha gestora? Porque eu dunha gestora preferiría que puxera, non sei, transparente e eficiente, objetiva e preparada, pero cercana e empática. Ademais, isto é moi divertido, porque el debate en concreto é un pseudo-medio, por certo, non é tampouco... Non como os outros que non son como os medios, de outros verdade. que son tamén medios te vou serios, decir. pero en concreto el debate. Ademais, é unha cousa que naceu fai pouco, que revitalizaron fai pouco do Partido Popular con generosas subvencións, porque necesitan subvencións para salir adiante, e que curiosamente está un pouquiño dentro desa esfera todo de Vito Quiles e compañía, non? Bueno, dentro dese submundo periodístico, non? É bastante interesante. Era interesante. No, o titular non ten perda. coller eso. Ademais do uso do outro verbo superobjetivo Para min- e superperiodístico que é a palabra devolver. Sí, Devolver. e isto... Mítico de cando che rouban. Devólvemo. Claro, a quen lle pertenece? A quen lle A quen lle pertenece a alcaldía? Bueno, Sabes a quen lle pertence? A quen lle teñen que devolver. Efectivamente. Bueno, o seguinte titular para mí é un dos meus favoritos, que é este da Voz de Galicia, que é Candia y el arte de lo imposible para hacerse con la alcaldía de Lugo. A ver, este titular teño que decir que tamén o escribiría eu. Con outro sentido. Totalmente. Pero A min é que... Claro, a ver, que isto imparcial, o sea, parcial non é. Porque efectivamente é a arte do imposible. O sea, tiveron que morrer 3 personas e tivo que entrar unha concellera que estivera disposta a darlle a alcaldía ao PP despois de que o PP se pusera en contacto con toda a xente que iba nesa lista. Pero Anxo, ti xa sabes que Candia é unha política que aproveitou as súas oportunidades. E generou outras novas. Eso faltoulle naquel titular. Pero a arte do imposible sí que... mira, isto aprobo. Isto aprobo. La Voz de Galicia aquí estuvo ben. Sí, señor. A mí parece espectacular este titular. É un eufemismo como outro calquera. Bueno, en fin, antes de pechar esta noticia... Sí. Dende logo, como podedes ver, habría máis cousas, podríamos meter máis titulares porque eu creo que había máis. Sí, pero eu creo que con isto xa a xente vai entender un pouco a dinámica da situación sin necesidade de que nós expliquemos moito. No, simplemente temos que agradecer constantemente o fantástico servicio que prestan moitos medios de comunicación e informarnos dunha maneira imparcial e obxectiva. Eso é algo que se agradece. Sin dúbida. E dende logo o novo goberno de Elena Candia seguro que vai ser moi eficaz, próximo, porque é unha persona empática, non? E cercana. cercana. Entón, nada que ver co que houbera antes, porque, total, os que había antes dixeron algo. Alguén sabe o que dixeron os que había antes?
Eso é o de Pero, menos. bueno, pero a ver, se fomos liberados da súa gestión, claramente isto é un cambio positivo. Eu teño bastante claro. E, de feito, vou a dar as gracias a todos os medios de comunicación que mencionamos porque non nos lo están poñendo nada difícil para ler o titular e ver un pouco cal é a situación real. Sí, En total. plan, non vexo aquí unha doble cara. Non, hai unha cara sola. Non hai ninguna intención de ocultar nada. Así que, bueno, cada un que saque as súas propias conclusións dos titulares que lee. Eso é o único que temos que decir. Totalmente. En fin, seguinte noticia. Bueno, seguindo na dinámica completa e absolutamente da noticia anterior, nos diario fai eco de que o exalcalde de Noé, que fixemos aquí un seguimento da cuestión que sucedeu con el, non acode a súa primeira xunta de persoal como novo director territorial de educación. A noticia cuidado. é que o nombraron director territorial de educación, pero claro, como pasaron tantos meses, agora xa hai unha nova noticia, que non acudiu a súa primeira xunta de persoal. Espectacular. No, ademais está interesante porque justamente con a colación, no, o PP como que intentou justificar moito esta moción de censura de Lugo porque tivo máis alcance, pois justamente en que, claro, non dos titulares que limos antes, non? Na que participaron todos os partidos políticos. Como esta foi a única moción de censura ata o momento que lle arrebatou unha alcaldía ao PP, todas as mocións de censura son iguales. O PP leva, bueno, non teño dato, pero xa che digo, máis de 8 ou 9 alcaldías conseguidas a través de mocións de censura no que vai de mandato, e neste caso o PP perdeu solo unha de todas estas Aquí mocións de participaron censura. todos os E aquí partidos participaron políticos. E o tema é que meten no mesmo saco esta moción de censura que foi por motivos totalmente diferentes. Sacaron E nunha situación totalmente sacaron diferente. a bandeira de Palestina, malversar e gastar diñeiro público en comidas e comprar votos. 30.000 euros, era unha cousa así, non? Mais ou menos. Eu non me acordo canto era, pero eu pareceme que claramente se faz unha Supuestamente. categorización. Hai que decir supuestamente. Según leemos. Según Nós leemos. facémonos saco de noticias que somos Correcto, pero bueno, en calquera caso foi unha circunstancia diferente, pero claro, aquí o que interesa é remexer todo o posible, non? A ver, eu se fora eles tamén diría eso. Aí vou nos defender. No, claro, é o que che queda. fácil, dende logo. Pero bueno, o interesante ademais é justamente esta trayectoria, non? Que lle pasa a esta xente? Agora, por exemplo, Santi Freire, que foi alcalde durante moitísimos anos, meterono, como era? Cal é o posto onde está agora Santi Freire? O seu posto é director territorial de educación. Que heavy. Director territorial da Consellería de Educación. Isto, ademais, vámoslo encolando dentro de noticias que fomos comentando non fai moito en capítulos anteriores do Axóusere, como era que a Xunta iba a velar pola imparcialidade e a apolitización da educación. É dicir, que na educación, no ensino, é imposible, dentro do goberno do Partido Popular, que entre a política. Eso sí, vamos a meter de inspectores os que son os responsables. Sabes que? Están no conseguindo, porque puxaron a persona do Partido Popular que non asiste a reunións. E, polo tanto, están conseguindo completamente a política e sacarla da educación. Se non foi a reunión, que mal fixo. É verdad. Puxaron a unha persona do seu partido que saben que non vai facer nada. Bueno, non teño máis que comentar nesta noticia. Vamos á seguinte noticia. A seguinte noticia, outra alegría para o corpo, despois de outras tantas que levamos. O diario.es fai eco de que o Tribunal Supremo rechaza que a Inspección de Traballo pode entrar libremente en miles de empresas. A sentencia exixe que exista unha orde judicial para entrar en centros de traballo cando coincida co domicilio social das compañías, algo que é moi frecuente nas pymes, que son a maioría de empresas deste país. Un veredito que levou en contra os sindicatos da inspección. Interesante. É canda menos interesante. O que se entendía como algo fundamental. Eu creo que é unha cuestión de sentido común. A ver, é a potestade básica de inspección que dá sentido a que existe ese corpo. Claro. Que é directamente anular a capacidade de fiscalizar se se están cumplindo algo tan importante como os dereitos laborais. A próxima noticia, o Tribunal Supremo proíbe aos médicos que ausculten os seus pacientes. Sí, é que é unha cousa A espectacular. a xustificación xurídica que dá o Supremo é a inviolabilidade do domicilio, que é verdade que é un dereito fundamental, constitucionalmente protegido, e iso enténdese. A contra que se dá tamén, que eu creo que ten bastante peso, é que o Tribunal está facendo máis que unha interpretación dun precepto, está poñendo
contido novo e iso non se pode facer, é dicir, os tribunales non teñen potestade legislativa e, polo tanto, interpretan o que pon a lei, pero non poden darlle máis contido. E entón, gracias a Dios, como isto de momento só é unha sentencia do Supremo, non é doctrina aínda, necesitaríamos outra sentencia igual para que isto fora, para que se podera aplicar xa para sempre. Entón, quédanos a esperanza de que cando isto se volva a recurrir, que claramente espero que se vai a recurrir, o tribunal cambie de opinión e lle dea outro sentido, porque ao final, vale, a inviolabilidade do domicilio, pero é que se non queda sin sentido isto. E ademais que a inviolabilidade do domicilio entendo a nivel de personas físicas personales pelos nosos dereitos, Claro, pero que nas empresas elas teñen máis poder que un individual, claro. que unha persona particular. Que ademais é un posto, quer dizer, será un domicilio, pero ao mesmo tempo tamén é Sí, un local de traballo, é un centro de traballo. exactamente. No horario que é un centro de traballo, é un centro de traballo. Sí, eu creo que ese dereito non está pensado para protexer a unha fábrica ou unha oficina, está pensado para que a policía non se che meta na túa Ademais, casa. que xa eran unhas injusticias e unhas asimetrías moi grandes que xa existen por outras cuestións, pero, por exemplo, que unha empresa privada pode contratar a un espía, a un detective privado, pero resulta que non se pode facer unha inspección, non é para nada tal. Esperemos efectivamente que a situación se subsane con recursos, aínda que, bueno, últimamente a xustiza, últimamente sempre, pero en concreto últimamente, leva unha temporada moi boa a xustiza española con Sí, bastantes a cousas, verdade non? que sí. Vemos declaracións nun caso de corrupción e noutro, donde nun se permiten todas as preguntas e todas as intervencións, e noutro, pois, dependendo de quen fale e de quen sexa a testemunha, pois hai máis bueno, mediación por parte da xuíza instrutora, non? Bueno, en fin. Xa veremos como evoluciona, desgraciadamente. Seguinte e última noticia do día. Última noticia, Dios, esta tamén está genial. El diario.es. A IA poderá ver todas as mensaxes privadas de Instagram a partir de hoxe, que hoxe xa foi fai varios días. Imagina que o carteiro lera as túas cartas. Pois honestamente, el diario.es, teño que dicir que prefiero que o carteiro lea as miñas cartas 50.000 veces que a IA lea os meus mensajes directos de Instagram. O sea, para min a información menos sensible que o carteiro lea pois a miña factura do gas, a miña factura de luz ou se o juzgado me vai a notificar algo que ora a inteligencia artificial e Meta que non conozo o meu carteiro, pero estou segura de que esta xente ten peores intencións que a miña información, lea cando eu falo para quedar a 7 non sei onde, que vexa o meme que lle mando eu a meu irmán. O sea, parece... Isto non é... Sabes o que non é isto? Unha violación de domicilio. Isto non é... Isto vai máis alá. Isto para nada se mete co dereito á intimidade das persoas, Anxo. É moito máis importante frenar eses horribles inspectores de traballo que non paran de meterse na intimidade e no dereito ao honor das persoas. E que ademais o tema é que Instagram ata o momento non tiña de maneira predeterminada a encriptación das mensaxes, pero tiña a opción. Ahora directamente xa non hai opción a encriptar as mensaxes. Ahora as mensaxes pódense ler pola inteligencia artificial con resultados pois diversos. A ver, en concreto esta empresa Meta ou Facebook, que é a propietaria de Instagram, de Facebook, de WhatsApp e de unhas cuantas cousas máis, pois ten un historial bastante interesante con non ter absolutamente ningún tipo de escrúpulos cos datos de todo o mundo. E aínda que falamos moitas veces disto, é algo moi serio e que temos moi normalizado. Poñendo moito peor. O sea, xa era grave antes, é o que que temos moi normalizado, pero isto xa é... Son palabras maiores. O tema é que están usando as nosas caras, as nosas voces. Sí. Todas as nosas interaccións máis íntimas ou máis públicas, pero todo eso para o seu beneficio privado. Pero ademais non é que o estén usando porque estamos usando unha plataforma que tal, non. É que o están usando para alimentar modelos de inteligencia artificial, que o están usando para acabar co planeta, para controlarnos, que poden ser de utilidade ou non a cidadanía. É dicir, esos modelos de inteligencia artificial tamén se poden destinar a proxectos de guerra, por poñer un exemplo. Porque que sería máis interesante que ter o corazón do movemento de todas estas persoas nun territorio. Dame máis medo, efectivamente, que xa non a nivel... Xa me dá máis medo, non pensando na guerra, sino pensando incluso nos propios estados, sin meterte nun conflito bélico a nivel de control da súa propia población.
Sí, é que é unha cousa É que é absolutamente demencial. demencial. E o tema é que non se están... É que non estamos facendo nada. non se fixo nada cando se tiña que facer, que Sí. foi fai moitos anos, Sí, e agora e estas agora empresas tampouco. son demasiado grandes, pero hai que botar man. Hai que botar man, porque que senón, de onde imos chegar? E eu creo que o noso... Estamos entrando, o que falan en moitos foros, nunha oligarquía, bueno, xa estamos en unha oligarquía, pero ahora mesmo xa é unha tecno-oligarquía, é dicir, Sí, que está na en túa concreto casa. teñen unha capacidade e un poder os magnates das redes sociais destes medios digitais que nos teñen totalmente dominados bueno, que veremos no que desenvolve no futuro, pero dende logo non ten boa pinta como non reaccionemos de alguma maneira. A ver, temos un poder de actuación bastante, entre comillas, fácil e ao mesmo tempo moi difícil, que é deixar de utilizar todas estas plataformas. O sea, é moi difícil porque Sí, pero... dependemos moito delas, pero Sí, pero en eso... algún punto vamos ter que chegar a esta conclusión. Claro, pero o problema é que ahora mesmo socialmente Sí, dependemos destas ferramentas. É que lle demos unha capacidade moi grande. Claro, o problema é que non hai ningún mecanismo democrático, porque son empresas privadas, Claro. non é un servizo público. No. Dicir, é como se ti agora goberna un partido que non te interesa e dicir, pois non vou pagar impostos. Sí, vale, pero vai ter consecuencias. Sí. Podes non facelo, pero vai ter consecuencias. Sí, pero como que ao final ti este estalo poñendo nunha balanza e eu creo que nos estamos acercando ao punto no que unha cousa vai pesar máis que a outra. E espero que cheguemos a ese punto. Bueno, Porque no momento no que podan ler as túas conversacións privadas, o sea, que máis nos vai a quedar? No momento en que che poden controlar desa maneira. Estés de acordo ou non, o sea, ses de calquera eixo político, sabes? Ses de esquerdas, de dereitas, de arriba ou de abaixo. Ninguén quere que lle lean as súas conversacións. Sí, non, é o máis básico da dignidade humana, dende Pero logo. Pero, bueno, con esta noticia é, sobre todo, servizo público de información, porque penso que a xente debe saber tamén a que se expón. Bueno, pois, despedimos o Asouseres de hoxe. Lembramos, bueno, os que nos estén escoitando solo, sin ver vídeo, pois, de seguido vai comezar a entrevista polo especial 50 Asouseres. Que vos vai encantar Que vos e vai que é encantar. unha moi boa maneira de acabar nun punto máis positivo. Dende logo. E os que estedes escoitando isto sin ver a entrevista antes, pois tedes a entrevista colgada xa no canal de YouTube. Así que, sen máis, moitas gracias e vémonos noutro episodio.